parte, sigue su correctosidad. Sempre contarán con tu voto, saben que no te van a fallar. Te pasarán un par de años, sigues a traballar. E agora vas a ter conta que só fuses un barba máis. Un barba máis. Prometeron un emprego digno, falaron de melloras salariais, pero a realidade foi ben diferente, a lista do paro seguirá. 4 anos se rematou o mandato, o que non cumpriron pode pregogar, pero xa queda esencialmente dado, desta volta non caerá.